Hola, eu son Samuel Grela Xogane, de cuarto de ESO, e neste pequeno vídeo vouvos a falar un pouco do libro O Lápis do Carpinteiro. O autor deste libro chama-se Manuel Rivas. Manuel naceu o 24 de outubro de 1957. Actualmente ten 66 anos. Algúnas das súas obras máis importantes son O Lápis do Carpinteiro, publicado en 1998, A Lingua das Bolboretas, publicado en 1996, a cal posteriormente levou ao cine, e Os Libros Arden Mal, publicado en 2006. Manuel gañou premios como Premio Nacional de Narrativa, en 1996. O libro O Lápis do Carpinteiro está situado na época da Guerra Civil. Nesta historia, arréstase a un home chamado Daniel, xa que este era republicano. A Daniel vai no ver á cárcel unha muller chamada Marisa, a cal lle leva utensilios de carpintería, incluído un lápis de carpinteiro, para que así Daniel poidese escribir nas marxes dun libro. No libro aparecen máis personaxes, como Herbal, entre outros. Este libro trata temas como a guerra civil, o amor ou a resistencia e as gañas de loitar contra as adversidades. A verdade é que este foi un libro que me gustou bastante. Engancha dende o primeiro momento e non é moi difícil de entender. Con respecto ao vocabulario, ou algunhas palabras que non coñecía, ou das que non sabía o significado, pero en xeral entendín todo bastante ben. Recoméndovos este libro.